Dame viño que marcho pra mar. Bos días, padre Pavarotti. Dame viño que marcho pra mar. O máis apreciado produto da uva. Serán os raios uva eses. Ponme un viño rico, anda, fai o favor. Marchando, reverencio. Como quere, branco, tinto ou parvirolo? Parvirolo? Que viño é ese? É o que máis me piden os clientes. Ponme un viño parvirolo. Din, ponme un viño parvirolo ou ponme un viño parvirolo. Pois se cadra, sí. O viño que sexa branco, case mellor. Como queira. Aquí ten un viño branco branquísimo. Máis branco non pode ser. Mais branco non pode ser. Non é viño, é auga. Ui, que día temos hoxe? Vai non mirar todo polo lado malo? Aquí ten, don Nicanor. Un albariño como debe ser. Gracias, Mónica. Ai, por fin podo parar un minuto. Levo toda a mañá coa xenda apertadísima. Pois solte, home, non aperte tanto. Que, mellor así? Eu sí, pero ti da cabeza segues barrenado. Non o diga como se fose un defecto. Que? Rico, Sí. Eu sempre quixen utilizar albariño nas misas, pero o bispo non me deixa. É un antigo. Xa. A vostede pásalle como a min. É un descomprimido. Incomprendido. Iso mesmo. Cada vez que quero aportar ideas novas probar, Balbina desprézamas. Non lle faga caso. Unha das súas ideas era abrir ás 8 da tarde en vez das 8 da mañá. Pero mira, ti non pensas nos clientes que veñen ao suízo. Pero penso nos clientes que non veñen, que tamén teñen direitos ou non. Terán. É que me dis da cunca para zurdos que inventei, A Balbina tampouco lle custou. Inventaches unha cunca para zurdos? Sí, con dúas asas, unha de cada lado. Así tamén serve para os que usan a man direita, vale? Claro, estás en todo, E iso non é nada. Tamén inventei o chocolate sen churros, que engorda menos que o chocolate con churros. Quere que yo explique con detalle? Non, agora non, miro. Teño a xenda a tope de citas e reunións. Alá. Tiña razón, xefe. É vostede un descomprimido total. Non o digas de broma, Lercha, que é verdade. Aún expulsaron, non? Adeus, bos días. Ata logo, pater. Ata logo. Pobre don Nicanor. Nunca pode despistar o xefe. Como está en todas partes. É verdade, sí. Ti estarías apañado, Co pouco que che gusta traballar. O traballo é saúde, tuto. Por iso hai que deixalo pros enfermos. Estas revistas de viño son para esperrecharse coa risa, Porque non as pagas, que senón ias chorar. Son carísimas. Sí. Mira o que di aquí. Neste tinto carbónico destacan notas de froita ben madura e aromas de bosque en outono. Non sabe un se bebelo ou utilizalo de ambientador. Como te pasas? É que me paso. Percibimos neste branco recendos ambarinos cun toque de especias e fume de madeiras tropicais. Tes razón, levanta dor de cabeza antes de probalo. Pois iso, o que eu digo. Vai subindo, que hoxe toca che cociñar a ti. E dixeches que ías preparar algo rico. Que si, xa fixen a compra e todo. Vasme sorprender. Sorprenderte é pouco. Vas a alucinar. A ver se é verdade. Hola, Tuto. Hola. Chegou a miña revista? Chegou. Ten Antón. Home, Antón, non sabía que estabas interesado no tema. Eu, en que tema? Nestas parvadas dos viños? Quen di que son parvadas? Algún paspancho. Eu estou interesadísimo, verdade, Tuto? Sí, moi interesado. Antón é feliz falando de viños. Menos mal. Hai ignorantes que se burlan dos entendidos como a nós. Non, imposible. Pero que me di? Ai, perdoe un minutiño, Que lle pasa a Tuto? Non sei, nada. É que non ten o gusto educado. Saborear un boviño é unha experiencia, como che diría, é unha experiencia... De carallo. É unha experiencia moi intensa, dunha intensidade incomparable. Era o que quería dicir eu, pero non me saía a palabra. Beber un boviño é como viaxar polos aromas das flores do Rin, polas veigas do Miño, polos bosques do Danubio. Por iso mareo o viño. Claro, con tanta viaxe. Será iso. Non, que non, Tuto. Non. Ai, que brutiño és. Abogado, déalle unhas leccións a ver se aprende algo. Con moitísimo gusto. No, moitas gracias, abogado, pero andará moi ocupado. Nada, home, nada, xa o di o refrán. Quen sabe beber viño, sabe falar co veciño. Hola, coñado. Non. Non que? Non che penso poñer a cervexa, que estás a piques de pedirme. Pero se eu non che vou pedir nada, pasmón. É máis, se ti quixeses, eu non che pediría outra cervexa na miña vida.
Nunca máis? En serio? Falo algunha vez de broma. E que teño que facer? Para empezar, ponme unha cervexa. Xa está. E agora? Fai o mesmo cada vez que me vexas e xa non che terei que pedir outra cervexa na miña vida. Non sei se fiarme. Home, cuñado. Pois non se preocupe, señora Carme, que xa yo digo eu. Sí, sí. Vale, chao, hasta logo. Hoxe é o teu día de sorte, Miriño. Non fai falta que o digas. Acabo de conseguir que este non pida máis cervexa neste bar. Sí, lo vexo. É verdade, Mona. O teu plan ten un fallo. O fallo está no seu cerebro, xefe. O plan de Antón é beber cervexa. Cuñado, non te vas a enfadar no teu día de sorte, non? Non, claro. Por que hoxe meu día de sorte? Túa nai quere limpar a bodega da casa da aldea. Que ben, que a limpe. Que sorte que non queira que o faga eu. É que ela quere que o fagas ti. E onde está tanta sorte e tanta alegría? Me cajo na bonoloto. E que só quere que limpe a bodega e non a casa enteira. A alegría consiste en que está aquí Antonciño, para ir contigo e botarche unha man. Pois sí que é unha sorte, sí, señora. Non, eu non podo ir. Ou si podo ir, pero non teño por qué. Que tan parvo tampouco son, así que quedo. Vale, pois queda. Como que? Vale, pois queda. Iso é funambulismo. Favoritismo. Ves, ata aí lo recoñecen. Deixa o que quede, Miriño, que así me axuda a botar contas. Iso, que ti non sabes, cuñado, as contas. Que contas, Balbina? As das cervexas que me debes. Pero de que falas? Home, non chas podo regalar. Ou sí que podo, pero non teño por que facelo, porque tan parva tampouco son. Así que... 2 cervexas diarias Ou por 365 días ao ano, por 20 anos. Vale, que sí, vale, vou con miro. Así me gusta, miñaca. Eu polas boas o que sexa, xa me coñeces. Pois ala, veña, marchando os dous para a aldea. Agora mesmo. Así, co estómago baleiro. Xa comeredes cando rematedes. É que agora mesmo, teño a xenda apertadísima de citas e reunións. Movendo o cu, veña. Vale. Non me entendo. Por que o padre Nicanor pode dicir que ten a xenda apertadísima e eu non? Porque o padre Nicanor ten a xenda e ti non, pasmón. Ese é un detalle sen importancia. Detalles sen importancia. Irmanciña, non será moito traballo para 2 homes da nosa idade? Pero que idade? Se estades os dous feitos uns mozos. Non crees. Eu ando algo mal desta parte da vesícula. E cando saquedes da bodega todas esas trangalladas que levan ali 30 anos, metedes dentro a lavadora e a secadora. Si, home, é que máis. A erva tamén necesita unha pasadiña. Vamos, cuñado, que isto empeora por momentos, sabe? Vaya 2 elementos. A onde van Miro Antón con esas caras? O matadoiro. Así me gusta, que se reciclen as cousas que xa non serven para nada. Verdade que sí? E isto? Unha campaña de reciclaxe de vidro. Non te cortes, recicla o teu cristal. Nós xo reciclamos, Levamos todas as botellas ao colector do vidro. Paréceme moi ben. Agora o que quero é que deixedes de levalas. E logo? Hai unha especie de concurso entre os institutos. Xa, o instituto que máis cristal recolla gaña. Sí, unha viaxe polos grandes monumentos de Europa. O Museo do Louvre, é así. Non, muller, Riazor, San Mamés, o Bernabéu... É unha viaxe cultural. Xa o vexo, xa. Imos che guardar todas as botellas baleiras do bar, non te preocupes. Poderás con elas. Temos unha furgona do Concello para levalas. Vale. Ata logo. Chao. Que comprometidos están estes rapaces de hoxe. Sí, verdade. A reciclaxe, a ecoloxía... A Liga de Campións, a Copa da UEFA... De onde carallo saiu todo este viño, cuñado? Da bodega, xo biches. E logo din que o parvo son eu. Xa, pero que facía na bodega, Picarse. Ti tamén te picarías se levases 30 anos metido nunha bodega. Oi, que ledia. Veña, con máis brío, que hai moito chollo. Pero esa bella, que pensará que é para falarnos así? Pensará que é túa nai. Veña, imos rematar dunha vez que teño fame, Anda. Ti sempre tes fame, carallo. Que? Como vais a comida? Teño fame. Xa vou. A alta cociña leva o seu tempo. Iso é verdade. A ver esa cousa rica que prometiches.
Hamburguesas. Ajá, do mesmo Hamburgo, pero do centro, non dos arredores de Hamburgo. Xa, e as patacas fritas de bolsa. Non empeces a criticar, papá? Ti es de noia e ninguén che di nada. Pero ti non dicías que a alta cociña levaba o seu tempo. Eleva, por iso eu fago hamburguesas que remato antes. E tamén dixeches que ia alucinar, a sorpresa. Estás alucinando, non? Non lle ves a gracia. Só sabedes comer pizzas, hamburguesas e patacas fritas. Sabemos comer máis cousas. Sí, as uñas. Por que non preparaches un peixe en salsa verde, unhas lentellas? As lentellas son horribles, saben fatal. Porque lles botas mostaza e salsa de tomate como se fosen hamburguesas. A mostaza e a salsa de tomate saben perfectamente. O que é horrible son as lentellas. Non tendes gusto ningún. E de postre hai gominolas. Ui, que cariñas traen os traballadores. A falta de costume, claro. Non te pases, bonita, que eu sei ben o que é traballar. É duro. Xa, víchelo un día na televisión. Pois a min non me pillan outra destas, non? A ver, que pasou? Tivemos que sacar de todo. Rodas, caixas, papéis. Traballamos como a burros. A comparación non está mal feita. Había nesa bodega viño como para unha boda, Balbina. Mais de 100 botellas como esta. De onde carallo saíron? Oh, foi o último viño que fixo teu pai antes de morrer. Hai 30 anos, non te acordas? Ah, é verdade. Meu pai embotellou o viño e morreu os 2 días. Pois xa puido morrer antes de embotellalo e aforrarnos no chollo. Pois tamén, pero a xente eche moi egoísta. Morre cando lle peta. Xa. E por que non vendeste o viño daquela? Porque o pobre don Ramiro xa non rixía moito ao final e ninguén se fiaba. Barbadas. Meu pai da cabeciña estaba perfeutamente, Aprendeume case todo o que sei. Iso non lle levaría moito tempo, cuñado. Estaba moi maliño. Confundía a pementa co colacao. E a miña sogra chamáballe Sarxento Benavides. Pois sí, como para fiarse do seu viño. E por que non, Lercha? Miña nai e o Sarxento Benavides teñen o mesmo bigote. Eu tamén os confundo. Ti saque esa botella de diante e non me marees, Miro. Ese viño non pode estar bo. E menos despois de 30 anos. Estas pensan que o viño é como elas, que en 30 anos xa está pasado. Ui, en 30 anos. Algúnas antes. Saque esa botella do medio. Vale, xa vai pro balde do lixo. En fin, eu marcho para a caixa, Pero a caixa de madeira. Tan morto estás. Para a caixa da Forros, graciosa. Non che hai como traballar na caixa da Forros para descansar. Antoncín? Non o sabes ti ben. Adeus, Antonciño. Adeus, señor Santos, que? Non quer ir vostede de viaxe polas flores do Rin ou polos bosques do Danubio? Non me marees, tuto, que vou traballar. Magua, porque este viño é unha experiencia, como diría eu, Rapaces, hoxe pola noite cociño eu. Guai, que vas facer? Pizza? Que pizza nin que pizza? Unha cea en condicións. A ver se aprendedes a comer. Sabemos comer, papá. Colle a hamburguesa, métela na boca e faz ñam, ñam, ñam. Comer civilizadamente, con xeito, pratos distintos, cousas ricas. Non vos preocupedes, ides quedar apampados. Ai, que ben. Apampados quere dicir famentos. Famentos, pero con cara de parvos. Que decides? Nada. Ah. Que susto! Peláez! Cando te vin aí sentado, pensei que eras Antón Santos traballando. Pois tranquilo, son eu. Xa, decateime en canto vin esa cara de paspán que tes. Que fas? Unha memoria económica do último ano, para Gutiérrez. Voluntariamente? Home, claro. E o teu médico que di, porque parece grave, Moi gracioso. Ti sabes cando vai ler Gutiérrez isto? Nunca. Mañá, no Consello de Administración, diante de todos os xefes. Xa, na mesma reunión na que vai decidir o meu ascenso. Na que vai decidir o meu ascenso. Para que pensas que fago todo isto? Para ascender. Que pouca vergonza, Peláez. Por qué? Porque eu se ascendo quero que sexa polo meu traballo de cada día. E non por facer a rosca a última hora. Santos Peláez, teño un problema. A ver se me poden axudar. Eu estaría encantado, señor Gutiérrez. Mañá temos Consello de Administración e aínda non sei que regalarlles aos asistentes. Un reloxo. Que lle parece un reloxo, señor Gutiérrez? Ese foi o regalo do ano pasado, Peláez. É unha... Que tal un libro? Un libro? O único libro que lles gusta é o de contabilidade. Unha botella de viño?
Non sei, Santos. Pense o señor Gutiérrez, saborear un bo viño é unha experiencia dunha intensidade incomparable. Sí. Ainda lle vou dicir máis. É como pasear polos aromas das flores do Rin, polas veigas do Miño, polos bosques do Danubio. Sí, gustame a idea, sí. Que viño compro, Santos? Todo iso vai ser moi complicado, señor Pero Gutiérrez. ti que dis, Tarabelo? Para un amante do bo viño como o noso director, o prazer está en buscar, en escoller, en... Certo. Gracias pola idea, Santos. Terino en conta mañá, cando falemos dos ascensos. Moi ben. Señor Gutiérrez. A miña memoria non vai ter en conta a miña memoria. Quere dicir a súa mala memoria, non, Peláez? Esquecer que o ano pasado xa lles regalei un reloxo. Tiño, vouche poñer un viño como non probaches na vida. Xa verás que cousa máis rica. Ui, a ver, eu non entendo moito, pero para min que ten unha cor un pouco rara, Que dis, home? Parécecho a ti, porque non estás afeito a viños con tanto parqué. Será con tanto buqué. Será. Como ti disto non entendes... Marcha a clase de informática, Balbina. Chao, Mónica. Ata logo, guapiña. Hoxe non me di nada por deixar o traballo. Ata logo, non oíches, marchas ou que? Xa vou. Que era o que te estaba explicando? Por que agochas esa botella por calleira en canto aparece Mónica? Non era iso que me ias explicar? Ai, sí, a pobre. É para que non beba, como é medio apostólica. Alcohólica Mónica? Sí, esa Bertorella ten todos os vicios. Con dicirche que estudia informática. E non será que este viño está pasado e por iso os serves as agachadas, Miro? Que dis, home? É viño da casa, pelouro. Proba e cala. A ver... Meu pai pisou as súas uvas cos seus propios pés hai máis de 30 anos. Teu pai? Meu pai, un auténtico pereira. E coidaba a hixiene tanto como a ti? Non, máis. Non deixaba pasar un ano sen ducharse de corpo enteiro. Claro que se lle foi, porque morreu antes que a min. A ver... Teu pai lavaba os pés ou non os lavaba? Algo sí, pero non moito. Senón o viño tampouco tería esta sustancia. Vai na rañar, Miro. Que dixen agora? Tuto, que era broma. Tuto, probo, xa verás. Agora, sí. Tuto. Oi, Miro. Nada, ese calancrán que non quere probalo. Cal era a pregunta? Dime que non lles estás dando aos clientes o viño de teu pai. Non. De dar nada, o que quero cobralo, pero non se deixan. Pero non che dixen que botase a botella no lixo, que o viño podía estar malo. Se botásemos no lixo todo o que está malo, non habería maneira de facer as croquetas. Ai, serás. Non haberá máis botellas destas polo bar. Non, están todas na aldea, arrimadas ao alpendre. Ali están moi ben. Voias dar todas a Roy para que as leve a reciclar. E o viño de dentro, que? Por que non o reciclamos aquí? E como, Miriño, cos clientes, para que morran intoxicados. Muller, se o dis así, vai parecer unha mala idea. Non é unha mala idea. É un delito. Dilito. Un viño da casa que daba gloria a velo. Veña, abogado, dime canto che debo rematemos. Que o deis así, don Nicanor. Como lle vou cobrar por xestionarlle unha subvención de nada para a parroquia? A subvención sería pequena, pero deron máis gracias a ti. Os amigos estamos para facer favores. Vale. Se necesitas ti algo... Pois sí, necesito unha idea. Que lles fago aos rapaces para cear? Salmonetes en escabeche, raviolis con queixo azul, mousse de espárragos... E non preferirán unha pizza? Pois claro que prefiren unha pizza, pero para iso estou eu, para leválos polo bo camiño. Xa. Saúde. Rico, Rico. De Valdeorras. Home, de Valdeorras, como famoso transatlántico. Que transatlántico? O barco de Valdeorras, home. Aí onde o ve, Antón é un experto en viños. Sí. Non creas, son un afeccionado normaliño. Senta, home, senta. É que... Sí, mire. Mira que maravilla de cor. Inspira suavemente. Notas o aroma da terra. Pero de que terra? Porque a copa é de cristal. Da terra na que se produce o viño, home.
Pois debe ser unha terra moi boa para os xeranis. Eu teño que marchar. Ai, mágoa que o peito dun párroco non dea para moitas botellas así. O máis caro sería un gran reserva, un viño vello de verdade. Ah, sí? E iso por qué? Porque con frecuencia se pagan fortunas por eles, sobre todo se son botellas históricas. A ver, abogado, como é iso? Non hai moito pagaron 10.000 euros por unha botella que foi de Napoleón Bonaparte. Por aquí anda. Xa, pero como saben que foi de Napoleón, Son cousas documentadas, home. No centro hai unha tenda que vende por 1.000 euros un tinto de 1960. Tamén foi de Napoleón? Non, era do viño que máis lle gustaba a Marilín. Ah, pois con tantos anos xa non debe estar moi bo, non? É iso que máis ten. Nestes casos a xente paga por un grolo de historia. Sí, claro. É que visto así, pode ser... En fin, vou facer esa compra para cía cos fillos. Sorte. Gracias. Antón. Adeus. Queda cá a revista se queres, Sí. Xa ma devolverás. Claro. Perdón, padre. Cuñado! Cuñado! Son o teu cuñado, vale, pero un pouco de discreción. Todo o mundo sabe que somos cuñados, home. Ui, que carallo, pero un segredo que nunca lle contara a Balbina. Escoita o que se me acaba de ocorrer, Non, escoita, tío, que me acaba de ocorrer a min. Balbina non me deixa vender o viño do meu pai. E iso? Va, di que é millor reciclar todas esas botellas. Ten razón, pero ímola reciclar nós antes de que o faga ela. Así aproveitamos o viño de dentro. Vale, e como? Está a miña irmá na cociña. Sí. Balbina! Vou. Para que a chamas, pasmón? Para que a vexas como nunca te fías da miña palabra? Ti esparvo. Irmanciña, é que temos que sair un minuto, Aonde? Fora, como a propia palabra indica, por iso se chama sair. Ti non vías Barrio Sésamo? Temos que axudarse a Nicanor nun asuntiño. Vale, pero non tardes moito, miro. Quedo só a no bar. Non te preocupes. Ei, estános esperando un negocio redondo. A ver, Tuto, levamos esta revista, esta outra. Todas de viños. Pero ti non te rías tanto destas parvadas. Cando era un ignorante e un pailán como a ti, sí, pero agora son un entendido en brancos, tintos e outros caldos. Outros caldos, en caldo de grelos. Veña, son 20 euros. Vale, paga, cuñado. Cuñado. Antón, son 20 euros. Ui, que carallo, 20 euros? 20 euros. Nin que o viño das fotos tamén se bebese. Xa cho dixen esta mañá, esta revista dá moitísima risa, ata que as tes que pagar. Pero ti que fas aquí? Iso digo eu. Axudarlle o cura con este asuntiño, non? Ti esparvo. Axudarlle a Nicanor era unha excusa para despistar a Balbina, papaxoubas. Pasa pro meu apartamento, anda. Vale. Ai, que cara ten o tío. Ai, nin que o viño fose del, non? Tanto ten, home. Así, daquela podo... Claro. É que total, pro que lle queda na botella. Será posible? Ai. Pero que pouca vergonza ten a xente, don Nicanor. Moi pouca, Tutiño. Pouquísima. Menos mal que un pouco de viño axuda a levar estes desgustos con paciencia, que senón... Xa. Oes, ti que lle regalarías a Pedro Barreiro se lle debeses un favor e non cho cobrase? Eu nada. Cando un abogado non che cobra, mellor non lle insistas. Non vai a ser que cambie de idea. É por ter un detalle con el, home. Pregúntelles aos fillos que o saberán millor, non? Tes razón. Será o mellor. Veña, ata logueño. Ata logueño, padre. Tampouco. Non entendo nada, cuñado. Pois pregunta. Que pregunte que? O que non entendas. Vale. O pato Donald, que anda sempre sen pantalóns, por que pon bañador cando vai á praia? Pregunta o que non entendas do noso plan, pasmón. Claro. E cal é o noso plan? Pois imos aproveitar as botellas que atopamos na bodega da Casa de Turismo Rural para facer uns cartiños, Sí, e como?
aproveitando o bellas que son. Un viño tan bello, se o adornamos ben, podémolo cobrar carísimo. E se logo resulta que o viño sabe a rayos. Ninguén se vai decatar ata que o probe. E daquela non, xa o teremos cobrado e ben cobrado. E haberá parvos que paguen 10 euros por un viño que non saben a que sabe? No. Xa o dicía eu. Haberá parvos que paguen 200 euros por un viño histórico ben etiquetado. Ainda que non haxa que no beba. E iso é o que lles imos ofrecer. Un viño que non hai que no beba. Unha botella histórica, trocaburras, por exemplo. Chateau de Ramirois. Un chato de que? É o nome do viño, cuñado. En francés quere dicir Pazo de Ramiro. Reserva de 1959. Pero se meu pai non morreu ata os 73. Porque o teu pai todo facía con atraso. Home, visto así. Unha reserva de 1959 sempre terá máis valor. E agora o toque de distinción, Embotellado por encargo da raíña de Suecia con motivo da súa boda. Serie limitada. E como se chamaba o noivo? Se a noiva era a raíña de Suecia, o noivo seguro que lle chamaba meu rei. Sí, en Suecia viven todos como as reis. Como teñen suecas por todas partes. Moi ben, xa está. Cunha etiqueta así de aparente, imos vender esas botellas por unha fortuna. Sei que queda algunha cando cheguemos á aldea, claro. E logo? Xa cho dixen, Balbina vai a dar a Roi precas de biciclar. Pois veña, hai que mover o cu, Quereras dicir as pernas. Era un falar, home. Quero dicir que hai que rematar con isto canto antes. Claro. Que, Pauliña, mirando trapos? Trapos? Pero se é un vestido precioso. Claro, muller. Mira unha cousa. Eu quería facerlle un regalo ao teu pai. E pensou neste vestido tan chulo. Non, pensei que ti me poderías dar algunha idea. Pois convídeo a comer. El sempre se queixa do que eu lle preparo. E iso? Eu teño 3 receitas. Hamburguesas con patacas, patacas con hamburguesas e hamburguesas sen patacas, pero non lle parecen ben. Pobre Pedro, co que el lle gusta comer ben e beber un boviño. Pois aí ten vostede o seu regalo. Claro, un boviño. Serei parvo. Se quere, podo preparar unhas hamburguesas para que beban xuntos. Non te preocupes, Pauliña. Moitas gracias. Perfecto, cuñado, Cantas botellas eran? Como 120, non? Non, home, non. Eran máis de 100. Home, 120 son máis de 100, Seguro. Mira que os números enganan moito. O 0 é máis gordo que o 7 e resulta que é o que menos vale. Vale, estupendo, miro. Imos para a casa de turismo rural que hai que poñer as etiquetas nas botellas. Espera, Mona. Estou farto de que decidas ti sempre o que imos facer en cada momento. Vale, tes razón. Decide ti, a ver que facemos. Pois imos á casa de turismo, que hai que pegar as etiquetas nas botellas. Sabia decisión, cuñado. A que sí? Na mili sempre me chamaban o fenómeno. Para min que era de broma. Non era broma, non. Era polo meu talento. Pois fenómeno, decide ti que lle imos dicir a Balbina para marchar sen que sospeite nada. Home, algunha decisión sí que podes tomar ti, non o vou facer todo eu. Pasa, anda, xa pensarei eu nalgo. Tuto, viches a Miro? Vino hai un pouco, sí. E logo a onde marchou? Non sei onde marchou, pero sei onde está. E non é o mesmo. Pois non. Hola, parruliña. Ves como non é o mesmo? E ti onde andabas, chanfonetas? Eu tamén me alegro de verte, pero teño que marchar outra vez. A onde? A casa da aldea, irmanciña. A bodega quedou limpa, pero aínda falta meter dentro a lavadora e a secadora, como ti nos mandaches. Veña, xa iredes outro día. Como outro día? Nada diso, O traballo que se empeza, hai no que rematar. Sí. Por iso ti nunca empezas ningún. É que a señora Carme está esperando para que lle metamos a lavadora na bodega, non nos enredes máis. Xa oiches, a bodega está enredando para que metamos miña nai na lavadora. Ata logo, irmanciña, Ata logo. Adeu. A onde van esos dous tan contentos? A casa da aldea, a rematar o traballo da mañá. Balbina. Que? Que van contentos. E que? E se pola mañá chegaron rosmando, non che extraña que agora vayan traballar tan felices? Veña, Mónica, non me marees. Para unha vez que queren facer algo. Vale, o que ti digas. Hola. Hola, Pedro. Ves da compra. Ajá. Voulles preparar aos rapaces unha cea especial. Últimamente andan despistados co tema da comida. Que queres dicir? Non saben nada.
Un día preguntáronme onde comprarían a roupa as gambas con gabardina. Non exagere, abogado. É que me desesperan. Para eles só existen as pizzas, os espaguetes e as hamburguesas. E vostede quere abrirlle os ollos hoxe pola noite. Chégame con que abran as bocas. A ver que vos parece o menú. De entrante, caracois con salsa de cabrales. Logo, unha robaliza con verduriñas e de postre, macedonia de mango e piña. Que maravilla, Pedro, estás feito un chef internacional. Van quedar pampos, abogado. Iso espero. Só teño unha dúbida. Botareille noz moscada á salsa dos caracois ou non lla botarei? E por que non lle vas botar? É que esquecín comprala. Como non a teñas ti. Bo, era. Moi ben. Ala, deixa iso e pon etiquetas, cuñado, que queda moito chollo, eh? Non queres que lles quite toda esta roña? Non, que así parecen máis bellas, que é do que se trata, toma. Ah, xa. Por iso hai xente que se lava todos os días para quitarse anos. Sí, será iso. Ei, cuñado, ti que lle dixeches a túa nai para que non ande por aquí, eh? Íamos colocar todo ben colocadiño e que tiñamos que estar moi concretados. Concentrados. Iso. Chateau de Ramigua, quedan ben, eh? Xa estou vendo, piollo. Imos levar as botellas probar e venderas a 200 euros cada unha. Non, cuñado, nós non podemos facer iso, eh? Tes razón. Millor a 300 euros por botella. Que non podemos levar as botellas probar nós mesmos, melón. Balbina sabería que é o viño de teu pai. Ah, claro, e teríamos problemas. Ajá. Porque esa lurpia ia querer unha parte dos beneficios, non? Non, home, non. Ia querer botar as botellas no lixo para reciclar. E se non nos levamos nós, que nas vai levar? Pas pallás. Como se fose un pedido calquera. E así non levantamos sospeitas. Culicua. Que boa idea acabo de ter. Sí. Ves por que me chamaban o fenómeno? Sí, claro, cuñado. Paspi, son Antón. Podes pasar mañá pola casa de turismo? Para levar unhas botellas pro suizo. Ajá. Sí, a primeira hora. A primeira hora? E non será un pouco tarde? A primeira hora non é a unha do mediodía, cuñado, é pola mañá cedo. Ah, vale, pois explícate. Sí, Paspi. Unhas 12 caixas. Unha dúcia. Sí, unha dúcia, 12. Cocinero, cocinero, enciende bien la candela y prepara con esmero un arroz con habichuelas. Hay que ser muy insensible para non se render ante estes aromas. Tararirorirorito, tatirorarirorito, tararirorirorito. ¡Guerras hamburguesas! ¡Viva a cociña con imaginación! Hasta logo. Dices la hora que? Eses dous están no parque xogando a petanca, digo eu. Ai, non sexas pesada, Mónica. Se Miro e Antón din que van na aldea, irán na aldea. Moi segura estás? E por que non había estar? Tratándose do teu home. Pois estou segura. Vale. Iso sí que é fe. Non é fe. É que chamei a aldea hai un momento e Miro e Antón estaban ali. Bo. Perdón un momento, Mónica. Roy. Roy? Ah, hola, Balbina. Que tal? Teño un cento de botellas para ti. Vaya, para reciclar. Están na casa da aldea. Podes ir por elas cando queiras. Ah, pois moitas gracias. De nada. Están cheas de viño, pero moito ollo. Fixo o pai de Miro e pode ter matarratas ou algo peor. Vale. Nada de beber o viño, menos uvas, pode levar de todo. Non te preocupes, mañá pola tarde cargamos las botellas na furgona do concello. Vale, hasta logo. Oiches, cuñado, mañá pola tarde case quedamos en botellas. Case, pero quen vai quedar sen botellas vai ser Roy. Imos gañar unha pasta. Xa verás que ben vai sair todo. Sairá, se Paspallás cumpre o acordado. Paspallás sempre cumpre, cuñado, que non cumpres ti, que nunca lle paga as facturas. Ah, eu sabía que había alguén que non cumpría. ¿Qué? Estades impacientes, Sí. Lady and gentlemen, aquí están os entrantes. Caracois en salsa de cabrales. Que vos parece?
Con salsa de cabrito. De cabrales, Roy. Ah, seguro que se come. Pois claro, con este aspecto teñen que estar riquísimos. O mantel tamén ten moi bo aspecto e non o comemos. Non empecemos con mixiricadas, Antes de opinar hai que probar as cousas. Tes razón, perdoa. Seguro que están riquísimos. Pero de segundo haberá pizza, non? De segundo, unha sorpresa. Pero veña, a cear. Estes novos sabores abrirán esas mentes tan pechadas. Tes razón. Só con cheirar o queixo de cabrito xa noto a mente moito máis aberta. Sí? Sí. Sí, ata creo que acabo de ter unha nova sensación. Conta, filla, que nova sensación? Teño a sensación de que quero unha pizza. Vou chamar a Telepizza, vale? Con dobre de queixo, Paula? Non, maior con anchoas. Mitade con queixo, metade con anchoas. Vale, con chourizo nas dúas metades. E a robaliza con verduras? Garda que sobre, podes mollala no café do almorzo. Ai, ando preocupado, cuñado. Falo mentres durmo. Vai, é un problema, claro. Sí, porque esperto os outros da oficina. Vai o carallo, miño. Aí ven paspico viño. Ei, Pirillas, como foi todo? Ben, son estas caixas, non? Ajá, mira. Chateau de Ramirois. Significa viño en alemán. Chateau de Ramirois. Está en francés. É un reserva especial. E por que inventamos un viño que xoga de reserva? Non lle sacaríamos máis partido se fose titular? Deixa desbarrallar, home. Ainda vais sospeitar algo. Ui, que cheiro atrapallada. De que vai isto, Calisto? De nada. Leva o viño para dentro, fai o favor, Pero non lle digas a Balbina que o traes da casa da aldea. E logo de onde lle digo que o traio? Do almacén. Dille que é un viño que che encargou Miro para estar á altura da clientela, A altura da clientela. Se a clientela é toda como a ti, chegaba con auga do regato. Veña, de que vai esta movida? E até que che importa, Pirillas? Fai o que che mandan e non mares. Oído, cociña. Xa veremos que di Balbina cando saiba que trae un viño rarísimo da casa da aldea. Tranqui, Paspi. Quieto. A ver, que che parece se Miro che paga a factura dos portes, pero o contado? E nos últimos 3 meses que aínda mos debe. Pero ti toleaches, cara de melón. Non é claro que non. Sí, é claro que si, ala, solta os cartos e non en redes. Que carallo. Veña. Toma. Isto é outra cousa. Sí, é outra cousa. É un atraco. Non sexas baldrocas, cuñado. Vas encher o peto cun viño que che saiu gratis, Como gratis? Se acabo de soltar unha chea de euros. Pois que che saiu moi baratiño, a verdade. Hola, guapísimas. Hola, Paspi. Pedido especial. Viño fino, para as grandes ocasións. Pedido especial de quen? Do señor Pereira. Para que grandes ocasións? Home, algún cliente de categoría teredes, non? Pois non. Mónica. Quero dicir, sí, aquí todos os clientes son de categoría, pero non piden viño de tanto requinte. Muller, ata que algún o pida. Pois non me parece mal ter unhas cantas botellas. Estou de acordo. A ver... Chateau de Ramirois. Reserva especial. É francés? Sí, máis ou menos. E canto custa? Xa o sabe, Miro, marcho que teño que seguir co reparto. Salvo que ti queiras fuxir comigo a unha illa deserta. A unha illa deserta sí que iría, sí. Ainda que se vas a estar ti, que illa deserta máis pouco deserta, non? Moi graciosa. Nunca está de máis ter un viño de certa categoría. O que me extraña é que Miro tivese a idea de pedilo. A min extrañame que tivese unha idea, sen máis. Moi ben, campión. Queres unha cunca de café? E onde está o café? Non, eu douche a cunca. Se tamén queres o café, tes que ir un bar. Isto é un bar, cuñado. Ti de que parte estás, Chincheta? Ui, que andaredes argallando vos los dous. No. Nada. Chao, Paspi. Ala, cuñado, a vender botellas de viño a esgalla. Eu marcho para a caixa, Vale. Oes, ao final, a canto as vendo? 200 euros parece un prezo interesante, non? Vale. Hola, Tuto. Bos días, abogado. De vos nada. Regular e gracias. Empeza mal o día, xa vexo. Os fillos, non? Pois sí. Eu esfórzome para que coman cun pouco de sentidiño
Eles pasan de min por unha pizza. Sonlle cousas da idade, home. A min pásame algo parecido cos clientes, a verdade. A ti, que che pasa a ti, mira? Quero que coman cun pouco de imaginación, pero non me agradecen. Ti crees que coman con imaginación, sen comida nin nada? E non é o mesmo. Non. O caso é non darlle mérito nada do que eu fago. Ata logo, tú. Ata loguiño. Está ben. Imos despois das clases. Falas ti cos demais? Eu falo co condutor da furgona para que nos recolla na porta do instituto. Veña, chao, pelao. Que tal esa campaña de reciclaxe de vidrio, piollo? Ben, o noso instituto vai gañando concurso. Levamos máis de media tonelada. Buah, por que non falas con Balbina? Seguro que no bar teño moitas botellas. Porque xa falei, lista. Hoxe pola tarde pasamos pola casa de turismo. Hai un monte de botellas agardándonos ali. Pois aproveita e trae unha empanada da señora Carmen, non sexas parvo. E para que? Non creo que papá se dea por vencido despois da cea donte. Tes razón, que tocara hoxe. Delicias de sabe Deus con salsa de baiti saber. Iso de primeiro prato. Vai ser mellor que traia empanada, sí. Pero ti crees que imos vender todas estas botellas dun viño tan bo? E por que non? Porque neste bar nunca entrou ninguén dicindo quero un viño de categoría, pero de moita categoría, Hola, Balbina. Hola. A ver, quero un viño de categoría, pero de moita categoría, senón non me vale. Ti, como adiviña, non tiñas prezo, guapa. Hola, Guti. Hola. Creo que teño o que necesitas. É para facer un regalo especial. Que lle parece esta maravilla, señor Gorrínez? Gutiérrez. Non, eu son Pereira, non Gutiérrez. Pero eu son Gutiérrez. Ah, perdón. Vaya, un reserva especial do 59. Un bo ano pro viño, non? Sí, supoño. Un ano boísimo. Foi cando Colón descubriu o... vostede sabe de sobra que descubriu. Colón descubriu América, miriño, pero iso foi 5 séculos antes. Daquela en 1959 foi cando Colón descubriu o detersiente, non? O que non me soa é o nome. Chateau de Ramirois. A min tampouco, Gutiérrez, pero mira, dixo Paspallás que é un viño moi fino. É tan fino. É o viño que beberon na boda dunha raíña seca. Dunha raíña sueca. Iso mesmo, como se nota que é vostede un experto, señor Gorrínez. Vou levar unha caixa de 12. Canto custa a botella? Pois non che sei, mentres non veña a factura. Dixo Paspi canto. Sí, 200 euros. Canto? É o viño que beberon nesa boda, pero tamén o puido beber Napoleón. 100 euros é un prezo moi razoable. Porque é vostede un amigo, pero é un viño histérico. Histórico, será? 12 botellas son 1.200 euros. Exactamente. Aí ten. Se me axuda a levar a caixa ao to coche, amigo Pereira? Sí, claro. Mónica, colle por aquí. Sí, buena. Gracias, Pereira. Para iso estamos, señor Gorrínez, Señor Gutiérrez, a memoria anual, para que sorprenda os membros do Consello de Administración. Gracias. Señor Gutiérrez. Que pasa, Santos? Comprou xa as botellas pros membros do Consello de Administración? Sí. Unha botella por cabeza dun viño de primeira, amigo Santos. Vou quedar como un rei. Alégrome de que a miña idea lle fose útil, señor Gutiérrez. Moito, Santos. Ademais, a reunión do Consello vai ser ao mediodía. Se queda saímos despachando unhas botelliñas. Estupendo. Pero non me beban moito, que teñen que tomar decisións importantes. Que decisións? Pois o ascenso da persoa máis brillante desta oficina. Claro, Santos, manterín informado, non se preocupe. E a vostede tamén, Peláez. Chamaba por mí, señor Gutiérrez. Veña, menos facerlle arroz co xefe, máis traballar. Claro. Por supostísimo, señor Gutiérrez. Insecto con alas. Alicótero. Vou un momento ao súper. É que vas comprar, que andas sempre gastando, me cajo no mundo. Non vou comprar. Vou ver se caso co encargado, que ten os ollos verdes. Xa pensei. Prototipo de vaca galega.
Hola, Balbina. Contigo quería falar eu. Vostede dirá. Mira, non terás un viño un pouco especial? É para un regalo que lle quero facer a Pedro. Vaya, hoxe todo o mundo quere o mesmo. Pois teñolle un Chateau de Gamigois. Non sei se o coñece. Non. Non. Oh, pero non coñece Chateau de Gamigois. É un viño histórico. Sí. E ti que sabes de viños, mona? Antón, é todo un entendido. Sí? Pois é a primeira noticia que teño. Muller, algo entendo, pero non ando por aí presumindo. Claro, ti sempre fuches tan discreto. Malvina, eu son un home moderno. Como non vou saber apreciar un bo viño se iso é como pasear polas paisaxes do mundo? Ben falado, sí, señor. Gracias, pater. A riqueza de sensacións que se concentra nunha copa de viño non ten misterios para min. É como unha sinfonía de aromas, como... Sinfonía de aromas, di o Beethoven este. Pois ala, dalle ti o viño, e non me marees. Chao. Chao. Ai, familia. Veña comigo, pater. Vai levar vostede un viño histórico, Sí, dese que bebía Marilín. Non, moito mellor, dese que beben as grandes monarquías europeas. Que me dis? Sí, cuñado, saca para don Nicanor unha botella dese viño histórico que temos achantado por aí. Marchando. Deste non, Túzaro. Pois ese é ben histórico. Leva aí desde a batalla de Lepanto. Saca un Chateau de Gamigois, O viño da boda da Indalecia. Que Indalecia? Quere dicir da raíña de Suecia. Iso. Unha elección perfecta, eminencia. Iso espero. Cada botella dese viño é unha páxina do pasado máis glorioso. Aquí ten, don padre. Pois seguro que isto... Se non o sabe apreciar, mellor que non o leve, Tamén o digo eu. Non é unha conserva calquera. É unha conserva especial. Un reserva especial, cuñado. Moi especial. Fixo meu pai cos seus propios pés. Que? Que o pai de Miro as bebía de 3 en 3. Home, ten boa pinta. Ti crees que lle gustará a Pedro? Seguro, sempre que teña o gusto tan ben educado como a vostede e como a min, claro. Iso seguro. Unha maravilla destas, non a sabe beber calquera. Claro. Vou na levar. Canto custa? 200 euros. 200 euros. Pola mañá custaba 100. Pola mañá era 6 horas menos histórico, Lercha. 100 euros por ser para vostede, don Nicanor. Aí van. Xa yo vou levar pola tarde a Pedro. Seguro que o bebe encantado. Seguro, e se non o bebe xa sabe por qué. Por qué? Porque non entende tanto de viños como a nós. Ai. Veña, ata logo. Quieto, parado, cuñado, que a metade é miña. E por qué? Se o viño era todo meu. Xa, pero a idea de vendelo tivena eu. Xa, pero o bar tamén é meu. Aí tes razón, ves? E cando tes razón, eu doucha. E tes razón é máis importante que ter cartos. Seguro. Segurísimo. Ois, pola mañá vendiches máis botellas, non? Acaba de dicilo Mónica. Ai, sí, unha caixa inteira. Non sabes a quen? Tanto me ten a quen, o que me importa é canto. Canto que? E a ti que che importa, la verca? Por que non atendes esa mesa? Porque nesa mesa non hai clientes. Para todo tes unha excusa barata. Mónica, vai atender as mesas de fora, Vale. Por onde íamos? Polos euros que me debes. Euros? De que? Unha caixa de 12 botellas a 100 euros. Cada botella son 1.200 euros. Será? Repartidos entre dos son 600 para cada un. 600 para ti, Bertorella. Vale, cuñado, pois dame 1000. Así está mellor. Xa pensei que me querías enganar. Por certo, con este ritmo de venda imos quedar sen Chateau de Gamigois en 2 días. Haberá que preparar máis botellas. E de onde sacamos? Meu pai non fixo máis viño. O importante non é o viño, o importante son as etiquetas. Poñemos unha etiqueta en calquera botella de viño barateiro e vía. É certo, botellas de viño malo hai nas acentos, pero non temos máis etiquetas. Facemos máis. Claro, con darlle o maquinillo xa está. Claro, imos. Como imos? Sen comer? Comemos na túa casa, non? Algo terás que poñer ti, pasmón. A chaqueta, tanto frío vai? Algo de comer, panarras. A empanada. Pero que empanada, cuñado? Colle aí un pouco de tortilla, e unhas luras, e un pouco de xamón. Facer etiquetas é un traballo moi duro. Hola, Mónica. Pongo unha tapa de tortilla, fai o favor. Pero grande, grande non, moi grande. Mira que logo non vas xantar. Por iso quero tortilla. Non entendo nada.
Meu pai está empeñado en que aprendamos a comer matándonos de fame. Un sistema un pouco raro, non crees? Eu pensei que os preparaba pratos orixinais. Sí, e ademais de preparalos, pretende que os comamos. Xa. Non te rías que non ten gracia, está tolo. Que se peixe, verduras, ensalada, quen come esas cousas? Saio un momento, Mónica, volvo agora. Este sí que está tolo. Di que volve agora e leva provisións para 2 días. Este vai ser o negocio das nosas vidas, cuñado. Haiche moito camándula que vai polo mundo de entendido en viños. E beben o que lles deas. Se lle lo disfrazas ben. Con estas etiquetas imos ter pedidos ata de Australia. É de máis lonxe. Xa verás como chaman tamén de Ponferrada. Ti sí que entendes de negocios, cuñado. Papá, está aquí o padre Nicanor, quere falar contigo. Pódese. Claro, home, claro, adiante. Vostede por aquí? Pois viña a traerche esta botelliña. Un detalle, xa sabes que che estou ben agradecido. Bo, pero non lle dixen que non me debía nada. É unha parvadiña, home. Unha parvadiña non, é un viño de 7 estalos. Reserva especial. Boísimo. Amigo, sendo así a cousa cambia. Paula, Sí, trai 3 copas. Este viño merece un brinde. 3 copas. Sí, ti tamén tes que probalo. Se non hai máis remedio. Que? Ainda segues intentando educarlle o gusto aos fillos? Sí, pero sen éxito. Os fillos só abren a boca para dicir barbaridades. Chateau de Gamirois. Non o coñecía. Ah, non? Pois é un viño histórico. Serviuse na boda da raíña de Suecia, creo. Ah, home, empezará por aí, padre. Claro, claro. Colleita do 59. Un ano espléndido pros viños tintos. Eu case vou tomar unha Coca-Cola deste ano. Un ano espléndido para as bebidas con gas. Non fales como unha pailaroca e próbao. Pedro, home. Pero nin Pedro nin nada, don Nicanor. Antes de receitar unha cousa hai que probala. Pero que mocidade é esta? Seguro que este viño está bo. Non ve? Xa empezamos. Abogado, cos fillos, o mellor é predicar co exemplo. Bebamos nós, e cando nos vexa levitar, xa beberá ela. Oh, aí tamén ten razón. Que maravilla. Rico, Rico, riquísimo. Non, se ainda vai ser certo que ides levitar. Así, mentres nós gozamos, a xente nova aprende. Que aroma, que buqué. Que portea do baño. A segunda a dereita. Que maneira de levitar máis rara. Para min que a raíña de Suecia non casou no 59. Don Nicanor, abra! Don Nicanor! Papá, que pasou? E este miro, onde se metería? Xa hai 4 horas que marchou. Pois dixo que logo volvía. Hola. Hola. Hola, Roy. Que, fuches á casa da aldea polas botellas? Sí, por iso veño. Ai, non tes nada que agradecerme, home. Ali xa non había ningunha botella. Como? Pero se estaban ali todas. Ti miraches ben. Sí, a señora Carme buscou por todas partes. De onde saiu o Chateau de Gamirois ese? Que pasa? O viño que mercou aquí o padre Nicanor para meu pai. Este. Trouxe para espallas para mañá, non, Balbina? Sí, pediu yo miro. Por? Porque están os dous intoxicados, meu pai e o cura. Pero Antón díxome que era un viño boísimo. Pois non vendas máis, vou facer un té pros intoxicados. Vou contigo. Pois menos mal que despois de don Nicanor ninguén máis levou o viño. Non, despois non, pero antes... Gutiérrez! Oi. Espero que non apareza por aquí para dar algunha queixa. Non creo que vai a vir. Non, verdade? Non, xa está aquí. Pero ti que raio de viño me colocaches, Balbina? Teño medio consello de administración da Caixa de Aforros en urxencias. Mire polo lado bo, a outra metade está ben. A outra metade está vomitando. Non sei que puido pasar, Gutiérrez. Eu sí, que fomos envelenados por ese viño asesino. Logo seguimos falando.
Pois sí que estamos vos. Balbina, a ti este nome non che di nada. Xa todo de Ramiruá? Ramiruá, non será Ramiruá Pereira. Ramiruá Pereira. A ver, Roy non dixo que desapareceran todas as botellas de viño da casa da aldea. Ai, non é posible. Non é fácil de imaginar, pero posible. Con eses dous. Onde están eses dous chanfonetas? Que os mato, Cuñado, xa temos milleiros de etiquetas. Agora só nos falta... Deixeme adiviñalo. Millor dame unha pista. As botellas para colocar as etiquetas. Ah, iso, non te preocupes. Hola. Antón, creo que vai ser mellor deixar as botellas para máis tarde. De onde saiu este viño? Miro. Contesta ti, Mona. Eu non son Miro, Balbina, todo ten unha explicación. Precisamente para darcha, é para que viña Antonciño. De onde saiu este viño, Antón? Pois dos mellores e máis afamados viñedos europeos. Ou sexa, da bodega da aldea. Pero ti que diste a vela? O mesmo que digo eu. En vez de Chateau de Ramiruá, isto vai ser viño podre do pai de Ramiró. Calumnias, ti non tes probas diso. Todo isto é unha atrapallada. De trapallada nada, está moi ben Non saques feitiñas. iso, Pasmón, non saques iso. Vaya, non había probas, pero xa vai empezando a aparecer algunha. Oi, señor Gutiérrez, pero que fai vostede aquí? Viría para traerme algunha boa noticia, non? Sí, Santos, unha noticia moi boa. Xa chegou a hora do meu ascenso, señor Gutiérrez. Vai ascender vostede a patadas no cu. E vai chegar moi alto. Pero non falaron do meu ascenso. Non chegamos a ese asunto. Sentóunos mal o viño moito antes. Que viño? Ese tan exquisito que comprara? Sí. Claro, para mercar o viño hai que ir a sitios de confianza. Fun comprar o viño a un sitio de toda confianza. O bar suizo. A que suizo? A este bar, pero vostede é parvo. Non lle fales así ao teu xefe, home, que o acabas de intoxicar. Deixa que o conte todo, que para iso a culpa é del. Ah, daquela vostede ten algo que ver con isto, Antón. Non, o meu cuñado Miro si, un pouco. Un cangallo. Por que non me avisaches que a caixa de viño a comprar a Gutiérrez? Por que non mo preguntaches que catúa? Quen é o responsable disto? Son abogado. Saberei defenderme despois de matar o culpable. Antón, foi Antón. Amigos, todo isto ten unha explicación. Ou dúas. Pero quedaron no piso, vou buscalas. Non, as etiquetas non intoxicaron ninguén. E o viño todo era de Miro, que quede claro. Non se preocupe, Antón. Vai quedar todo moi claro. Sí, pero déixeme que lle axude a deixalo aínda máis claro. Caramba, abogado, como nos poñemos. Está todo estupendo, señora Carmen. E ti que comes? Eu, tortilla, empanada, o que hai. Eu como de todo, xa sabes. Seguro que quererás un cacho de pizza. Se hai que comer pizza, eu como pizza. Ei, que a pizza para min ofrecíache por cumprir. Anda, Pedro, deixa a pizza para os rapaces. Vale. Pero bótame un pouquiño máis de viño, De ser posible que non sexa unha reserva especial nin dunha botella histórica. Eses dous non quererán un viño. Ui, eses dous, hoxe, con auga teñenlle da bondo. Perdónade. Sí. Hola, Gutiérrez. Non se preocupe, cando rematen aquí, xa llos mandamos para que lle laven o coche. Ah, que ten 3 coches. Pois os 3 coches, faltaría máis. Ata logo. E por que temos que lavar nosas botellas? Porque lavadas reciclanse mellor. Iso, veña, dándolle ben. Que non queden restos das etiquetas, Cajo no reciclado. E agora me cajo no reciclado. Que sacou da bodega as botellas de viño con matarratos, E quen dixo? Cuñado, imos facer o negocio do ano. Microbio. Microbio eu ti, que es un barallocas. Cala panarras. Pastras, non empeces, Non ves cuñado. os piques, me cago. Mauro, Pero, carallo. Vamos, sácala aí, cuñado.